pretendo tamén, entre outras cousas, é reivindicar a vaca como unha das señas de identidade de Galicia, non? Temos a Ponte Romana de Ourense, temos as Burgas, temos a Torre de Hércules, temos as Catedrais de Santiago, temos as Moras de Lugo, entre outras cousas, e por que non? Pois ter a vaca tamén. Que nas cidades onde hai que ensinar o mundo das vacas. E se os rurales ensinar as vacas sería complicado, pois ben terían que ensinar eles a nós. Pero presento que se trate, presento no mundo urbano, como está a situación das vacas e como é o mundo das vacas, de un punto de vista estético, que é o meu plantexamento. Aprendín moito de vacas, de razas, de producción gandeira, de producción de carne, de producción de leite. Aprendín de como vive a xente que vive das vacas. Aprendín como é tamén a relación do mundo da cultura con o mundo das vacas. Aquí hai tamén fotografías de pintores. Luís Xoane, por exemplo, Luís Xoane tratou moito as vacas, foi un papel tal. Castelao, famoso cartel do Estatuto de Autonomía de 1936, a vaca era protagonista. Hai un baixo relevo no Museo de Lugo, que deve ter 2000 e pico anos, da época romana, na que xa aparecía de protagonista as vacas. Fíjate as cousas que aprendín.